Fumar é un dos hábitos insalubres máis estendidos na sociedade. Acostumados xa ao tabaco, nos últimos anos os vapers ou cigarros electrónicos gañaron tamén moita forza, tanta que moitos adolescentes comezan a consumilos arredor dos 12 anos, un dato que fai saltar as alarmas dos oncólogos. Os cigarros electrónicos levan anos gañando terreo ao tabaco, aínda que sen desbancalo. Con todo, estes vapers inciden especialmente na xuventude, algo que alarma os colectivos de oncólogos. Moitos rapaces comezan a consumir estes produtos, de media aos 12 anos, unha idade témpera para o consumo destas substancias. Entre a sociedade, as opinións divídense entre deixar a escolla de cada quen que facer coa súa saúde ou limitar o consumo. Sou fumador. Vamos, eu fumas e non fumas logo, non? Pero, bueno, me parece, eu que sei, un hábito un pouco superfluo. Excesivo, pareceme un pouco grave xa, ademais que empecen tan cedo, non? Eu creo que eso que está bastante limitado, o que pasa que, bueno, hai xente que non cumple esas regras, non? E ademais, bueno, pues, que posibilita incluso que menores que pois xa non só que vapen, sino tamén que fumen en calquera sitio, non? Hai mesmo quen suxire prohibir por completo o consumo do tabaco e dos cigarros electrónicos. O tabaco foi un vicio moi prematuro, pero seguía sendo mal antes e máis sigue sendo mal agora. Os vapers máis o tabaco. Limitar ou non prohibir o total. Usted está a favor de prohibir Total. Costanos moitos cartos o dispor as enfermedades do tabaquismo. Entón hai que eliminalo total. Entre as causas deste aumento no vapeo, hai quen apunta a rebeldía propia da adolescencia. Non? Os problemas da adolescencia que todo o mundo quere facer o que non se pode, non? Ou que non se debe quizáis para esas idades. A min pareceme demasiado cedo para empezar con algo así, pero bueno. Non sei, ten os seus inconvenientes tamén, non? É dicir, de feito creo que hai estudios que xa indican que a pesar de que non pode chegar ao mellor a ser tan perxudicial como a nicotina, tamén é adictivo e todo máis, co cal, bueno, todo ten o seu inconveniente, sobre todo cando eso é algo que presta a adicción, non? Pois sempre vai a ser algo que non é bo. O certo é que os datos amosados pola Asociación Española contra o Cancro demostran que cada vez se comeza a fumar antes, polo que os fumadores son e serán máis xóvenes.